Nos últimos anos. Non sei se estamos sabendo os veterinarios transmitir aos consumidores as cualidades nutritivas que teñen os produtos procedentes da gandería. Moitas desas cualidades son insustituíbles, como, bueno, algunha das que imos ver agora. Eses continuos ataques os vemos continuamente na prensa. Pois, reducir al 50% la ganadería industrial en España para frenar contaminación y cambio climático. Greenpeace dice: eliminar la ganadería industrial no solo ayudaría a frenar el cambio climático, sino que permitiría alimentar a millones de personas. Bueno, hasta ministros que nos dicen que recomienda reducir el consumo de carne y los ganaderos estallan en su contra. Comisionado para o Clima e Medio Ambiente da Junta de Andalucía dice: tendremos que hacer un esfuerzo por limitar el consumo de carne. Estudiosos, dietistas, nutrólogos, dicen: reducir el consumo de carne es tan lógico como disminuir el de combustibles fósiles. Bueno. Estamos estos días asistindo á cumbre do clima e chéganos esta noticia que un centenar de ONGs pide a los líderes que aborden el impacto de agricultura e ganadería en el cambio climático. E o que din é que el consumo de carne es uno de los principales impulsores de la crisis climática, que los gobiernos nacionales no reconocen el papel de los alimentos. E aquí o máis importante, una reducción del consumo de carne antes de que sea demasiado tarde. Bueno. O actual presidente de PACMA, noticia de fai 15 días, dice que el futuro del planeta pasa por la desaparición de la actividad ganadera, que es muy nociva y perjudicial para el medio ambiente. Bueno. Pero quizáis son as das noticias que igual pode ser incluso máis preocupante, esta que de Unilever, o CEO para España de Unilever. Unilever, quen non coñeza, é unha empresa que se dedica á fabricación e distribución de un montón de produtos, entre eles de cuidado personal, pero ten unha división de alimentación enorme, xigantesca. Dice que nos hemos marcado el objetivo global de vender 1.000 millones de euros en referencias de origen vegetal en los próximos 5 ou 7 años. Supone multiplicar por máis de 20. Calquera pode sospeitar que se unhas grandes empresas van a multiplicar por 20 esa facturación en produtos vexetais, o intentarán sacar de algún lado, por exemplo, dos produtos animais. O tamaño de Unilever, para quen non coñeza a empresa, é superior en capitalización a Inditex. Non son uns calquera. Bueno, como estes, haberá máis. Bueno, en definitiva, estes ataques que están sucedendo agora no corto plazo, isto xa vén desde moi antigo. No ano 2016 se publicou un estudo en JAMA, no Journal of the American Medical Association, no cual Christine Kearns, que era unha odontóloga de California, da Universidade de California, con un grupo de doutores, fixeron un traballo desde o ano 2012, no cual xa empezaron a facer unha serie de publicacións, no cual esta doutora indica que nas súas ponencias e charlas de odontoloxía e cursos aos que asistía, sorprendentemente, en ningún caso se citaba o azúcar, o sucre, como un arma, en principio, contra a caries dental e contra outros problemas cardiolóxicos. Eso é algo que lle sorprendeu moitísimo, e con este grupo de traballo se puxeron a investigar e a buscar e atoparon na Universidade de Harvard, nos sótanos da Universidade de Harvard, máis de 350, 348 concretamente, documentos, entre eles cartas, nos cuales se poñían nos anos, entre os anos 50, 60, 70, unha conspiración que dicen eles que examinaron los documentos internos, los informes históricos y las declaraciones. Oh, perdonádeme un segundo que vou apartar de aquí esto, vale. Documentos internos, los informes históricos y las declaraciones relevantes para los primeros debates sobre las causas dietéticas de la enfermedad coronaria y reunimos los hallazgos. E despois que la Sugar Research Foundation, es dicir, a Asociación Americana do Azúcar, patrocinó su primer proyecto de investigación sobre enfermedad coronaria en 1965. Una revisión de la literatura publicada en el New England Journal of Medicine que señaló la grasa y el colesterol como las causas dietéticas de enfermedad coronaria. As graxas e o colesterol. Nuestros hallazgos sugieren que la industria patrocinó un programa de investigación en las décadas de los 60-70 que arrojó con éxito dudas sobre los peligros de la sacarosa, al tiempo que promovía la grasa como el culpable dietético de la enfermedad coronaria. Ben, estes traballos inicialmente se denominaron Proxecto 226. Nos cuales afirmaban bueno, algo como os triglicéridos melloran quitando graxa e engadindo azúcar de mesa. Era unha das conclusións dese traballo. Un deses investigadores que participaba nese traballo, Mark Hegsted, chegou a ser un dos principais autores das guías dietéticas dos Estados Unidos. É dicir, este descubrimento tivo moitísimo impacto nestes últimos anos, nos cuales, bueno, pois se describe incluso as cantidades que cobraban estos investigadores desde a propia Asociación do Azúcar, etc. Esto tuvo un impacto como o New York Times, prensa española, escándalo de la industria del azúcar, sobornos para demonizar la grasa, revista Time, na BBC News dice que la conspiración de la industria del azúcar en Estados Unidos para culpar a las grasas de los problemas de salud. Stanton Lance é un destes investigadores que dice que lo que hicieron fue contratar a tres académicos de Harvard para que hicieran una reseña científica de la información que relacionaba el azúcar y las grasas con la enfermedad cardíaca. De manera sistemática descartar os datos en referencia al azúcar. Os culpables eran as grasas, non os azúcares. Ben, a Asociación do Azúcar, na súa páxina web se defende, de Estados Unidos, indicando que cando se fixeron aqueles estudios as normas de transparencia eran diferentes ás actuais. Sabedes hoxe que hai que o conflito de intereses, cando se publica un estudo de investigación, pois hai que demostrar que non hai intereses. Naquelas non, entón, por eso a Asociación de Azúcar dice lávase as mans, non? Entre outras cousas tamén indica que a FDA recoñece en informes de Estados Unidos que actualmente alí non lles consta unha relación causa-efecto entre o consumo de azúcares añadidos e o risco de obesidade ou enfermedade cardíaca. Bueno, isto sabemos que hoxe en día os azúcares teñen moito que ver. Nos anos 50, 60 e 70 houbo un gran debate entre os azúcares e as grasas. Principalmente, John Yudkin, investigador inglés, era un gran defensor de que dicía que as enfermedades coronarias estaban provocadas por incrementos de consumo de azúcar, que era o azúcar principalmente o gran culpable. Fronte un fisiólogo, un biólogo, fisiólogo, Ancel Keys, de Estados Unidos, que dicía que todo o contrario, que os principales problemas de enfermedades cardiovasculares eran provocadas polo incremento de consumo de graxas e colesterol. Ben, este autor, Ancel Keys, publicou nos anos 70 un estudio que se denominou Estudio dos Sete Países, no cual foi moi famoso, incluso saliu na portada da revista Time, e se lle chegou a chamar a Ancel Keys Mr. Colesterol, polos seus traballos referenciados en contra das grasas. Bueno, había moito debate entre os investigadores, impúxose un pouco a teoría das grasas, polos motivos X, moitos posiblemente dos que veíamos agora fai un momentiño, e despois hubo outros investigadores que se enfrentaron a Ancel Keys, como Yerushalmi, no cual xa nos anos 50 alertaba de que ese estudio que se estaba facendo e financiando sobre o estudio dos sete países, que o que se quería relacionar no estudio dos sete países era con un incremento de consumo de graxas e provocaba maior incidencia de enfermedades cardiovasculares. Bueno, pois Yerushalmi dixo que o estudio dos sete países que se estaba facendo, en realidade era un estudio de 22 países, que os temos aí diante, e estes 22 países son os que se analizaron. E aquí no cursor, con símbolo roxo, pois estos son os países que colleu Ancel Keys para facer unha línea tendencial na cual indicaba que a maior consumo de calorías, maior incremento de enfermedades cardiovasculares. Ben, estes autores o que dixeron é que estadísticamente non estaba ben feito este estudio por unha sencilla razón, porque se estaba collendo solamente estes sete países. Se collemos aquí onde está o cursor o número 8, por exemplo, o número 8 coincide con Francia. Francia é un país que ten un importante consumo de graxas, e moitas delas, a gran maioría saturadas, e ten problemas de enfermedades cardiovasculares limitadísimo, moi pequeno. Na liña superior está Estados Unidos, que si ten, pero despois hai outros países que non entraron nese estudio, como por exemplo o 19 que é Suecia, o 6 que é Dinamarca, o 17 que é Noruega, o 15 que é Holanda, Alemania, Suiza, etc. Estos non entraron. Incluso hai outros investigadores actualmente españois, doutores, que se cuestionan toda esta teoría e dicen que por esa regla de tres, si tiramos unha liña verde por aquí, Podemos incluso concluir o contrario, collendo solamente estes países. É dicir, que a maior consumo de grasas, menor risco de enfermedad cardiovascular. É dicir, as teorías de Ancel Keys son as que se impuxeron, as grasas eran as culpables, e entón o que sucedeu, pois xa o sabemos todos, as décadas dos anos 70 e 80 foron conflictivas no tema do consumo das grasas, bueno, incluso hasta a actualidade, evidentemente. Pois ben, hoxe vivimos nun momento en o que se plantexa todo, cuestiona todo, e as graxas pois xa non están tan demonizadas. Incluso empezan a aparecer artigos no que as grasas saturadas non son grasas malas, doutores no que indican el maior riesgo para a salud cardiovascular non es el colesterol, é dicir, hoxe a revisión de todo que se está facendo cos azúcares, co sucre, pois evidentemente cambiouno todo. Pois ben, incluso este doutor afirma o que acabamos de ver: los franceses tienen una dieta rica en colesterol, pero una baja incidencia de afecciones circulatorias, o que se denomina en medicina comúnmente la paradoja francesa. Sabemos que os franceses alí se come moitísimo queixo, patés, foie gras, embutidos, carnes de todo tipo, aceite de xirasol, cociñado con mantequillas, etc. Bueno, pois o ovo, por suposto, non escapou a esta tendencia. Todos posiblemente nos criamos na medicina actual que dice non máis de dous ovos á semana. Actualmente aínda sigue existindo esta tendencia, non máis de dous ovos á semana. Bueno. E desgraciadamente isto está privando a unha parte importante da poboación dun alimento que é dos de maior valor nutritivo. A calidade da proteína do ovo é elevadísima e o ovo ten todos os aminoácidos esenciais que son necesarios para o consumo humano. Por eso é un dos alimentos que maior valor biolóxico ten. Hai autores que o consideran desde 94 a 100. O único alimento que ten un valor tan alto é o leite materno. E, bueno, moi rico en vitaminas, ácidos grasos, minerais, etcétera. Bueno. Por eso agora, últimamente, tamén atopamos moitas referencias de prensa na que se fala de que o ovo é un gran alimento, un superalimento. Noticia, superalimento, el huevo, un superalimento cargado de simbolismo. Pero, por que tivo tanta mala fama o ovo? O ovo viuse moi involucrado nesto que veíamos fai un momento, nesa guerra azúcares, sucre contra graxas. E que é o que sucedeu? No, xa desde os anos 30, 40, unha serie de investigadores rusos o que fixeron, querían comprobar a incidencia do colesterol en enfermedades cardiovasculares e investigaron dándolle ovos a coellos. E viron que dándolle ovos a coellos incrementaba o colesterol en sangue destes coellos moitísimo. E moitos deles se desarrollaban placas ateromatosas. O que sucede é que non se deron conta que os coellos son herbívoros e o sistema dixestivo dos herbívoros é totalmente, dos coellos é totalmente diferente ao sistema dixestivo que temos os omnívoros e os carnívoros. De feito, o coello fai unha doble dixestión, non pode asimilar o colesterol animal. Está escrito que estes mesmos autores rusos fixeron traballos en ratas e en primates e déronlle tamén unha alimentación moi alta en colesterol e ovo, e non, eles non incrementaban o nivel de colesterol en sangue. Entón, pero eses non se publicaron, solamente se publicaron os estudos nos coellos. De feito, hoxe se fala en moitos artigos da paradoxa do coello e ovo, moitos incluso autores dicen que o mito de colesterol naceu da confusión dun ovo e un coello, non? Bueno, pois iso é o que sucedeu, déuselles ovos de comer aos coellos, e iso trascendeu. Isto foi tamén a Ancel Keys usouno para os seus propios estudios, dicindo, aquí tedes a demostración, con experimentación animal, si consumimos moito colesterol temos enfermedades cardiovasculares. O problema non eran os azúcares, que eran o colesterol e as grasas. Pois ben, últimamente, en moitos anos, moitos investigadores se afanan por desterrar ese mito, e como un exemplo, pois, un estudo citado no ano 91, no cual se observou no Reino Unido un ancián de 88 anos que tiña Alzheimer, que consumiu durante 15 anos 25 ovos diarios. E non incrementaba os niveles de colesterol absolutamente nada. En outros estudios, por exemplo este de Framingham, Massachusetts, xa no ano 82, déronlle á poboación consumir, dividiron en tres lotes grandes a poboación, uns entre 0 e 2 ovos á semana, outro entre 3 e 6 e outro entre 7 e 14. Non houbo ningunha diferencia dos incrementos de colesterol en función do número de ovos que consumiran. Observando outros estudios, neste caso tamén nos Estados Unidos, con cerca de 30.000 participantes, dividiron en dous grupos, a un que lle daban un ovo semanal e outro máis de catro. Tampouco hubo ningún incremento de colesterol. Outros estudios realizados en China, neste caso con 28.000 participantes en dous grupos, máis de sete ovos á semana contra un ovo á semana, tampouco hubo ningunha relación co colesterol. En 500.000 participantes nunha provincia china, déronlles un ovo a cada participante todos os días para consumo, non houbo incrementos de colesterol. E despois outro xa moito máis último, impactante, que tuvo bastante repercusión, do ano 2020, no cual en 50 países se estudiaron con 177.000 persoas ás que se lle deu sete ou máis ovos á semana. A conclusión foi que non existía unha correlación coa presencia de lípidos no sangue, mortalidade total ou risco cardiovascular importante por este consumo de ovos. Ben, pois agora estamos nun momento que se recomenda o ovo, e lentamente estáse revertindo esta situación. Aquí un médico especialista en cardioloxía da Clínica Mayo dice que o efecto do consumo de ovos no colesterol en sangue mínimo, no Reino Unido o colesterol nos ovos non ten ningún efecto significativo, a Fundación Hipercolesterolemia Familiar de aquí de España dice que non se debe renunciar ao consumo do ovo sen causa xustificada, xa que constitúe unha perda nutricional e gastronómica. Bueno, pois hoxe os ovos, nueve razones para incluir este superalimento en tu dieta, los expertos elogian los beneficios del huevo, hai campañas importantes a favor do consumo do ovo e adiós al mito del huevo igual al colesterol. Siete ou máis huevos a la semana non son malos. Bueno, costa revertir esta situación aínda todavía no consumidor. A mesma Fundación Hipercolesterolemia fala de que, pese a que o ovo ten 200 miligramos de colesterol, ten máis grasas insaturadas, e, bueno, en realidade que ten fosfolípidos que interfiren na absorción de colesterol e este colesterol ten pouco efecto sobre o colesterol en sangue. Bueno, correcto. Polo tanto, hai determinados produtos gandeiros que teñen unhas cualidades espectaculares. Por exemplo, vamos falar neste momentiño da vitamina B12. A vitamina B12, que a dan as nosas carnes e tamén o ovo, exclusivamente a teñen os produtos gandeiros. Non existe nos vexetais. A vitamina B12 últimamente está bastante de moda porque se fala moito dela como prevención da COVID-19. Diversos estudios demostran que pacientes con COVID-19 bastante acusado teñen deficiencias importantes en B12. Por exemplo, os veganos teñen que suministrarlles complementos de B12, porque, insistimos, que solamente está presente en produtos animais. E algo similar é a vitamina D. Aquí imos falar un pouquiño agora, a vitamina D. Pois ben, que é a vitamina D? A vitamina D, que se considera xa máis que unha vitamina unha hormona. A vitamina D é unha vitamina liposoluble, que deriva do colesterol, que a podemos obter os seres humanos e os animais exclusivamente polo sol, pola dieta ou por suplementos. Vitamina D, cada día se descubren máis propiedades dela, por eso de feito se considera xa máis que unha vitamina unha prohormona polas hidroxilacións que ten. Sol, dieta, bueno, ou eses suplementos. Bueno, polo tanto, este é o ciclo da vitamina D. En este caso, imos falar da vitamina D3. A vitamina D3 a podemos obter polo sol, temos aquí o sol, mediante o dehidrocolesterol na pel transforma en vitamina D3 endóxena. Esta vitamina D3 tamén pola alimentación a podemos obter. Se hidroxila no fígado a 25 hidroxivitamina, é dicir, calcidiol ou calcifediol, que se lle chama neste momento ao que obtemos no fígado, e chega ao riles e se obtén o calcitriol despois de outra hidroxilación. Este calcitriol é a hormona activa que circula e se une aos VDR, aos receptores da vitamina D, que se atopan en multitude de células de diferentes partes do noso organismo. Por iso despois a vitamina D ten diferentes funcións en todo o organismo. É dicir, a vitamina D3 temos a través do solo ou da dieta, vitamina D3, chamada tamén colecalciferol, se transforma no fígado en calcidiol e nos riles en calcitriol. Hai outro tipo de vitamina, que é a vitamina D2, que é o ergocalciferol, que non imos falar dela porque teñen os produtos animais algo de vitamina D2 e moi pouquiña no mundo dos vexetais. Solamente os champiñóns teñen moi pouquiña, insignificante, e está descrita tamén algo en leituga, pero moi pouca, e das froitas exclusivamente o aguacate ten algo. Pero vamos, é prácticamente, se non é por determinados produtos animais, non a podemos obter, é o sol. Aquí temos un cadro no que se fala do contido de vitamina D en diferentes grupos de alimentos, en unidades internacionais por 100 gramos. Bueno, vemos aquí, por exemplo, as carnes teñen moi pouca vitamina D. Nas carnes magras, donde aparece máis vitamina D nas graxas. Por exemplo, vemos pois, queixo, fígado de porco, ternera, un ovo cru 218, se o cociñalo pérdese algo. E despois, principalmente, pescados, pescados que son grasos, pescados azuis grasos, o atún, boquerón, salmón, caballa, sardiña, teñen moita vitamina D. Despois, en pescados brancos, temos bacalao, lengua de merluza, que ten trazas, exceptuando aquí hai que falar do bacalao, que isto sería o que é a carne do animal, porque no fígado é de onde se fai precisamente o aceite de fígado de bacalao, que é algo que se consume moitísimo nos países nórdicos, e o aceite de fígado de bacalao ten unhas cantidades de vitamina D elevadísimas, tremendas. Home, co aceite de fígado de bacalao non sei se vos pasou a vos, pero eu me acordo cando éramos pequenos que no lo tomábamos en gotas ou en cápsulas, que sabía rayos, pero nos lo facían tomar, cando menos as nosas nais. Entón, xa desde aquela había esta preocupación pola vitamina D. Pero bueno, aquí temos produtos da nosa alimentación que o teñen, procedentes dos animais, e como podemos ver, cereais, legumes, arroz cero, froitas, verduras cero, e o champiñón que dicíamos antes na forma de vitamina D2 está algo moi insignificante, 8. As recomendacións diarias que están hoxe un pouco estandarizadas son que debemos de tomar ao día, de obter ao día de vitamina D total hasta 70 anos en torno a 600 unidades internacionais e a partir de 71 anos pois unhas 800. Ben, que funcións ten a vitamina D? Antes, hasta ben fai pouco, a principal función da vitamina D que se falaba era participar na homeostase do calcio e do fósforo, incidindo, bueno, pois tamén no crecemento dos animais. Hoxe sábese, despois de moitos estudos, que participa a vitamina D en moitísimo máis. Entre eles enfermedades crónicas como a diabetes mellitus tipo 1, artritis reumatoide, esclerosis múltiple, enfermedade de Crohn, psoriasis, cánceres como de próstata, de mama, de ovario, de colon, etc. Bueno, outras, están descritas outras funcións, como evitar a acumulación de graxa corporal, enfermidades, participa no control das enfermidades cardiovasculares, a hipertensión, é un modulador da resposta inmune, principalmente no estar presente nos receptores das células inflamatorias, bueno, inhibindo as células T, no asma, que aquí sí que me vou a parar eu un pouquiño, porque isto sí que vos podo asegurar que é totalmente certo. Eu son asmático, desde pequeno tengo un asma bastante forte, e sí teño observado perfectamente a relación entre En principio non sabías o porqué, pero no verán cambia totalmente, os síntomas son moi pequenos, con a asma e as alerxias son moi pequenos, pola influencia da vitamina D polo sol, e despois, cando <laughs> hai esa baixada de vitamina D, que che acerca as épocas en as que estamos agora, non? Que baixa o sol, pois é algo que se nota moitísimo. E probas así feitas con maior consumo de ovos, incluso con suplementos, pois cambia moitísimo estes problemas. Bueno, está moi descrito na bibliografía. E incluso como control de outras sepsis, como a influenza, tuberculosis. No caso dos pacientes tuberculosos observouse que o 95% deles tiñan insuficiencia de vitamina D. Xa desde fai anos está descrito esta cualidade. Fixadevos esta imaxen que é moi curiosa, que en Boston, no ano 1918, na época da mal chamada gripe española, observaban que sacando os pacientes ao sol melloraban. Por dous motivos, comentaban. Unha, que non sabían o porqué, porque os efectos da vitamina D non se empezan a describir hasta os anos 20, nese momento non sabían por qué, simplemente sabían que a terapia de sol era boa, e logo por o efecto do aire. Incluso chegaban a afirmar que o aire era un desinfectante natural. Bueno, pois isto é algo un pouco como o que se plantexou agora na pandemia coas ventilacións, algo que os veterinarios temos totalmente asumido xa desde fai moitísimo tempo, que nunha das nosas ganderías, como non exista unha ventilación boa, sabemos que imos a ter problemas infecciosos sí ou sí. Entón, bueno, pois esta é unha imaxen de cando chegaban os soldados do frente a Estados Unidos, neste caso en Boston, nos cuales os poñían ao sol, porque eses baños de sol eran fabulosos. Tamén está descrito que os facían no propio frente occidental, os soldados os sacaban ao aire sempre que podían. Tamén está descrito nos hospitales de tuberculosos que os baños de sol, nos cuales existían unhas terrazas nas que esas persoas tiñan que salir todos os días a tomar o aire, estar ao aire libre e poñerse ao sol. En moitos dos casos non sabían o porqué, simplemente sabían que melloraban. Pois ben, o que os veterinarios temos bastante presente é este cuadro que se comentou en moitos foros, agora con esto da pandemia se comentou en moitos foros de veterinaria precisamente, que é o modelo multifactorial de Sniezko, que o que vén a dicir é que as enfermedades se decadenan a partir dunha serie de factores, dunha suma deles. Principalmente temos o animal, o xermen e o medio ambiente. Entón, solamente neste punto que señalamos, aí cando se dá a conxunción de factores, pois no se desencadea a enfermidade. Nestes foros, os veterinarios comentaban agora que parece, a min tamén me parece, que coa pandemia da COVID, parece que se tratou pouco este cuadro e se limitou exclusivamente ao xermen, é dicir, ao contaxio do coronavirus, correcto? Pero a enfermidade se desenvolve nun momento moi concreto e principalmente que se falou pouco da alimentación neste medio ambiente, un defecto alimenticio, carencia de vitaminas, de sales minerales, etc. Estos veterinarios o temos moi presente. Sabemos que a enfermedade é un conxunto deses factores. Pois ben, na relación da vitamina D coa COVID-19, neste caso o 1,25, o calcitriol, se nos indica en moitos estudios que pode suprimir a proliferación das células TH e modular a produción de citoquinas por estas células. Que son as citoquinas? Citoquinas son pequenas proteínas que son moi importantes para controlar o crecemento e a actividade de outras células do sistema inmunitario, as células sanguíneas. Cando se liberan, envíanlle un sinal ao sistema inmunitario para que cumpra a súa función. Ben, todos os seres vivos temos citoquinas. Hoxe está xa máis que demostrado que a COVID-19 se desenvolve por culpa dunha tormenta de citoquinas. Tormenta de citoquinas, el lado oscuro de la inflamación de la COVID-19. Controlar la tormenta de citoquinas clave en los casos graves de COVID-19. ¿Qué es una tormenta de citoquinas y por qué es la principal causa de muerte en pacientes con COVID-19? Bueno, por exemplo, unha definición moi boa, unha viróloga de a Universidade de Columbia dice referenciada á tormenta de citoquinas que alista, lemos tal cual, alista un exército innecesario de soldados que poden acabar causando máis danos que o propio xerme. Sería como enviar un batallón para someter a un solo asasino, un contraataque desacertado que pode converter todo o corpo nunha zona de guerra. De aí que se vexan varios órganos afectados, non só os pulmóns. Hoxe sabemos que a COVID-19 non é un problema exclusivamente respiratorio de pulmóns, é un problema xeral. Non é lo que se pensaba. Descubren que la COVID-19 es unha enfermedad vascular. Isto é algo que os veterinarios temos moi visto en moitas enfermedades provocadas con coronavirus. Por exemplo, a bronquitis infecciosa aviar ou a peritonitis infecciosa felina, que desenvolven cuadros similares en todos os órganos do corpo pola tormenta de citoquinas. Pois ben, Cada vez son máis estudos que indican que niveis axeitados de vitamina D poderían previr a COVID. Bien, de onde sale isto? Hoxe hai moitísima información sobre a vitamina D en relación co COVID. Por qué? Por diferentes estudios. Aquí, por exemplo, un estudo da Universidade Israelí de Bar Ilan sobre 8.000 persoas observaron xa, isto xa a principios da pandemia, que os pacientes que entraban tiñan deficiencia de vitamina D, por debaixo de 20 nanogramos por mililitro de sangre. Son os valores nas análisis de sangre de vitamina D se fan en nanogramos por mililitro. Indican que non creen que a vitamina D impida as persoas contraer o coronavirus, pero sí creen que aumenta a capacidade do corpo para combatilo unha vez infectado. Bien, eso é unha prevención, non? Eles o que viñan a dicir que maiores niveles de vitamina D prevén. Era o que viñan a dicir estes investigadores israelíes. Pero bueno, despois hai moitísimos máis. A Universidade de Chicago fixo con 4.314 pacientes. Concluían que o tratamento con vitamina D reduce a incidencia de infeccións virais do tracto respiratorio, especialmente en pacientes con deficiencia deste composto. O estado de vitamina D deficiente asociouse con maior risco de COVID-19. Indonesia, tamén outro estudio, observaron o mesmo. Os pacientes que morreron por COVID tiñan deficiencia de vitamina D. Un estudio aquí en Córdoba, Hospital Universitario Reina Sofía, aquí con 76 pacientes ingresados con COVID-19, o tratalos con calcifediol reduciu significativamente a necesidade de tratamento da UCI dos pacientes que requerían hospitalización. Outro estudio en Boston, e tamén xunto con investigadores de Teherán, 235 pacientes infectados con COVID, o mesmo, melloraban. Un gran estudio en Estados Unidos con 190.000 pacientes de COVID. Canto máis alto era o nivel en sangue de paciente de calcifediol, <clears throat> menor era o seu risco de infectarse con coronavirus. Eles observaban que precisamente afroamericanos e hispanos, que eran persoas de maior idade, que eran uns dos máis afectados en Estados Unidos pola COVID-19, tiñan menores porcentaxes de vitamina D no sangue. Outro estudo aquí de España, este tuvo bastante impacto en España, un estudio sobre o Hospital Universitario Marqués de Valdecilla, 216 pacientes, dice que estima que el 80% dos pacientes ingresados con COVID-19 padece falta de vitamina D. Tamén houbo estudos, a raíz deste boom que está sucedendo coa vitamina D, tamén hai algún outro estudo que dice que el tratamento con vitamina D non é significativo en casos graves. Isto ten a súa explicación, lóxico. Un estudio tamén que se publicou en JAMA. Ten a súa explicación si nos imos aquí ao ciclo da vitamina D, non? Varios destes estudios o que aplican aquí é calcidiol aquí a estes pacientes con COVID, pero imaxinádevos que si xa estamos nunha fase moi avanzada, moi grave, posiblemente os riles estén implicados e a hormona activa é o calcitriol. Este é o que despois vai ás células, dicíamos fai un rato. Entón ten lógica que en moitos casos graves, pois ao mellor se os riles ou incluso o fígado non funcionan ben, ese tratamento non nos vai a solucionar nada. Por eso a maioría dos investigadores falaban como preventivo na maioría dos estudos. Ben. E este é un estudo precisamente de fai 2 días, que conclúe que los pacientes agudos de COVID-19 manifestaron IL-6, interleucina 6, unha citoquina das que falábamos agora, circulante alta al ingreso. É dicir, xa tiñan as citoquinas altas, que disminuyó drásticamente despois de la administración de calcitriol. Neste caso xa seguimos o anterior, vemos o calcitriol aquí, administrándolle xa calcitriol, é dicir, a hormona activa. Bueno, en esta, aquí arriba vemos un pouco os valores cos que neste estudo ingresaban estes pacientes. Aquí temos pacientes que tiñan, estes son homes, aquí abaixo está o cuadro das mulleres, en este aquí onde está o cursor, estes son pacientes con COVID agudo, pacientes UCI, aquí mulleres UCI, estes niveis de vitamina D están moi baixos. Despois temos aquí pacientes non COVID, e aquí mulleres non COVID que tiñan uns niveis moitísimo máis altos de vitamina D, coincidiu que estes non enfermaron, e despois temos outros que xa se recuperaban, que a vitamina D xa se empezaba a recuperar un pouco máis. Témolo moito máis claro neste outro estudio. Aquí temos un estudio no cual pacientes sanos tiñan estas concentracións de vitamina D. Ningún deles enfermou de COVID. Aquí temos pacientes en casos non severos de COVID, mirade onde están os niveles de vitamina D. Aquí temos casos severos de vitamina D e aquí temos UCIs, bueno, aquí temos mortos concretamente, e aquí UCIs. Fixádevos os niveis. É dicir, está clarísimo que hai unha correlación entre a vitamina D e a gravedade da COVID. A tal boom de vitamina D estamos tendo agora que Anthony Fauci, que é o director de Instituto Nacional de Alerxias e Enfermedades Infecciosas, bueno, o que podería ser o Fernando Simón de Estados Unidos, o epidemiólogo xefe, chega a dicir que a deficiencia de vitamina D ten un impacto na susceptibilidade ás infeccións. El incluso incide en que el suplementa con vitamina D. O Servicio Nacional de Saúde do Reino Unido, o Goberno de Escocia e Gales tamén informaron de que consellos, principalmente no confinamento, de que había que incidirse no consumo de vitamina D, os produtos relacionados. E aquí en España, a Sociedade Española de Médicos de Familia sigue aconsellando enriquecer a dieta, principalmente polo déficit de vitamina D existente. Bueno, e máis se imos a determinadas épocas do ano, de colectivos, como imos ver agora. Bueno, entón, a insuficiencia, por qué? Por que hai insuficiencia e deficiencia de vitamina D? Bueno, pois isto é relativo en función da época do ano. O sol que veíamos antes é o que nos proporciona esta vitamina D, ademais dos alimentos, e o sol, bueno, pois inflúe moito o tempo. O tempo, cando? Pois non é o mesmo en agosto que en novembro. Os investigadores, todos os médicos que relacionados, nos indican que chegaría con entre 15 e 20 minutos no verán, poñéndose ao sol, para obter a cantidade recomendada de vitamina diaria. Pero o que sucede é que no inverno, ou en días como hoxe, bueno, aínda fixo algo de sol, en días como hoxe, o sol está máis baixo, necesitaríamos prácticamente 3 horas. É dicir, en outono e inverno é moi difícil obtela do sol. Ademais, indican que existe unha inaxeitada exposición solar. Por qué? Porque se describe que os factores de protección que usamos, empregamos pois, nas praias ou pa poñernos no verán, un factor de protección 8 reduce a absorción de vitamina D nun 95%. E un factor de protección 15 a reduce nun 99%. É dicir, aquí prácticamente todos usamos protección solar, entón eso está descrito como que impide a absorción desa vitamina D. Polo tanto, dáse a circunstancia que países do Mediterráneo como España e Italia son dos países que menos vitamina D teñen na súa poboación, porque incluso zonas como Andalucía, Murcia e o Levante son todavía máis deficitarias na poboación. Por qué? Pois porque cando existe calor no verán, pois nos metemos nas casas, escapamos do sol, tapámonos e sobre todo pois a protección solar, rapidamente nos poñemos protección solar. Bueno, entón, o que indican estes investigadores todos é que o ideal é que a poboación estuvera 15, 20 minutiños en protección solar e despois xa taparse para obter a cantidade necesaria, pero, iso insistindo, sendo no verán, porque no inverno vai ser complicadísimo. Bueno, influen outros factores como a idade, porque a maior idade se sintetiza peor, a cantidade de melanina, a maior melanina se sintetiza peor, precisamente esa, por eso o problema que decíamos dos afroamericanos, a hora do día inflúe, pois, enfermidades, toma de medicamentos como por exemplo os corticoides reducen a absorción da vitamina D, no caso de obesidade, vai, bueno, é dicir, incluso, pois claro, vai, si temos unha baixa inxestión da vitamina. Bueno, se considera que en España entre un 40 e o 60% da poboación española é deficiente en vitamina D, en os maiores o 80%. E aquí concretamente, tamén se observou en anciáns que teñen fracturas osteoporóticas o 100%, todos teñen deficiencia de vitamina D. Bueno, diversas fundacións españolas, Fundación Española da Nutrición e outra, a Fundación Iberoamericana de Nutrición, alertan continuamente do problema, que é un problema de saúde pública, que pasa que non trascende moito. Por exemplo, se di que un vegetariano estricto ou un vegano no va a poder prescindir de los suplementos. Solo con alimentación vegana o vegetariana no va a poder cumplir con los nutrientes que se necesitan. María Marcela, doctora en farmacia. Bueno, catedrática da Politécnica de Madrid e vicepresidenta primeira da Sociedade Española de Nutrición. Bueno, tamén moitos médicos alertan de que cuidao cos suplementos, se alguén se suplementa de vitamina, de non pasarse. Por eso, principalmente o que se incide en reforzar a alimentación en aqueles produtos alimenticios que teñen boas cantidades de vitamina D, que son, lóxicamente, o que falábamos antes, produtos procedentes de alimentación dos animais. Bueno, a vitamina D nos nosos animais está moi estudiada polos veterinarios, sabemos perfectamente que ten multitude de vantaxes, as vantaxes de esa vitamina, como esas galiñas que vemos aí ao aire libre, pois son moi importantes. E se collemos calquer etiqueta dun pienso, tanto pode ser do noso gando como das mascotas que teñamos na casa, un can, un gato, collemos a etiqueta e vemos que todos están suplementados con vitamina D. Absolutamente todos. Entón, nos nosos animais sabemos a influencia que ten a vitamina D. Comprobouse, por exemplo, en galiñas, que un correcto estado de vitamina D e, sobre todo, suplementando vitamina D, o que se observaba era que a calidade dos ovos para incubar melloraba moitísimo. Ou como, por exemplo, a curva de posta, a integridade e resistencia á cáscara do ovo, etc. Se vemos na foto de abaixo estes poliños que aí, cando se crían nas primeiras idades con calor, pois todos os piensos, lóxicamente, están suplementados con vitamina D, porque é totalmente necesaria e eles non poden acceder a ela porque están no interior nese momento. Cando salgan ao exterior, como as galiñas de arriba, bueno, pois xa poderán obter do sol. Bueno, pois en varios estudos sobre o consumo de ovos, por exemplo, este estudo de sobre 564 escolares de Madrid, feito por investigadores da Facultade de Farmacia, e observaron que aqueles nenos que comían máis ovos tiñan mellores niveis de vitamina D no sangue. Lóxico. E tamén, ademais, que a xema do ovo ten unha cantidade elevada non só da vitamina D3, do colecalciferol, sino tamén do metabolito, do calcidiol. Algúns dicen que o calcidiol ten un pouco máis de actividade se o suplementamos que a propia vitamina D3, que o colecalciferol, pero bueno, isto non vén a conto o que vén a conto é que os ovos teñen unha cantidade importante de vitamina D, igual que esos outros produtos alimenticios. Mirade, este é un estudo de danés no cual fai unha correlación entre, se fixo, sacrificaron carne de becerros, porcos, aves, polos concretamente, sacrificados uns en agosto de 2019 e outros en marzo de 2020. En eles observaron que tiñan máis vitamina D aqueles produtos todos que se obtiveron no mes de agosto, cando máis luz hai. Tamén se observou nos ovos desas galiñas que estaban accedendo á luz exterior no verán en comparación ás do inverno. Pero o máis sorprendente, sobre todo, foi aquí nestas que vemos do porco. Aquí o diagrama o que ven a referir é a proporción de vitamina D3, é dicir, da D3 do metabolito do calcidiol. Hai moi poucos estudios que analizan o contido de calcidiol nas carnes dos animais. É dicir, si da vitamina D3, do calciferol, pero non do metabolito do calcidiol. E se observa que hai moitos alimentos que teñen as dúas. É dicir, ten tanto a vitamina D3 como xa o propio metabolito. E aquí o máis sorprendente que se observou foi nos porcos. Nos porcos se observou que na carne, igual que na ternera, había moi pouquiña vitamina D, pero moitísima vitamina D na graxa, precisamente, no touciño. Había moitísima, pero moitísima vitamina D, que estaba pasando desapercibida, é dicir, nas grasas están a vitamina D. E bueno, aquí describe un pouquiño como que por proporción tanto de unha como de outra. Pero o máis sorprendente é iso, que lóxicamente eses animais os que estaban criados con condicións de luz solar, de maior luz solar, maior vitamina D tiñan, non? Bueno, en definitiva, a xema do ovo, de onde está a vitamina D, ten esas cualidades que acabamos de describir, pero tamén na clara. Resulta que na clara nos atopamos todos os aminoácidos esenciais, esas proteínas que falábamos antes, todos os aminoácidos esenciais ten o ovo, ten unha proteína cunha dixestibilidade altísima, das maiores do mundo animal, e moi, moi, moi superior ás proteínas de orixen vexetal. Na súa dixestibilidade. Pero hai algo moi interesante, que é unha proteína que ten o ovo, que é a ovotransferrina, que precisamente tamén nos axuda na COVID-19. Por qué? A ovotransferrina está descrita desde estudios chinos de fai moito tempo, que axuda no control da tensión arterial. Por qué? Porque inhibe a enzima convertidora da angiotensina AC, tendo, polo tanto, efectos inflamatorios. Que é o que sucede na COVID? Na COVID-19 se nos dispara a angiotensina 2. A angiotensina 2 é un péptido que incrementa a tensión arterial e, polo tanto, provoca inflamación. Esta angiotensina 2 está directamente ligada á enzima convertidora da angiotensina. Están xuntas. Canto máis hai das dúas, máis problemas temos de incremento de tensión arterial. Esta ovotransferina, precisamente o que fai é controlarnos a enzima convertidora da angiotensina, baixala e, polo tanto, descende a angiotensina 2 e, polo tanto, descende a tensión arterial. É dicir, todavía máis factores beneficiosos do ovo. Remato xa. Simplemente indicar que as nosas producións gandeiras están sendo amenazadas inxustamente e que temos que ter moito cuidado determinados sectores cando se acusa aos produtos gandeiros, hai que ter moitísimo cuidado porque lle imos quitar aos consumidores uns produtos de unha cualidade nutritiva altísima que posiblemente descoñecen. Para rematar aquí abaixo simplemente aqueles que estedes interesados en consultar máis bibliografía na revista Autóctonas Galegas no seu número 13, que podedes consultar na páxina de Boaga, hai moita máis información sobre esta bibliografía. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Diego. Xa sabemos o que temos que facer. Supoño. Abrimos ahora, como dicíamos ao principio, unha rolda de preguntas e dudas que podades plantear desta charla tan interesante que nos acaba de dicir Diego. Que ligou todo, todo, ganadería, medio ambiente, enfermedad, COVID, todo, etcétera. Entonces, bueno, pues o que queira, que levante a mao ou que abra micrófonos, que creo que tedes os micrófonos, creo que está permitido, sí, está permitido habilitar os micrófonos por sí mesmo. Alguén se apunta? No, eu non vou facer ningunha pregunta, pero quero felicitar moi efusivamente pois a Diego. Como moi ben comentabades agora, pois reuniche nunha ponencia cantidad de información que era necesario pasarlle á sociedade, non sei de que maneira, pero igual temos que facer o posible, Moncho, pois pa poñelo esto, como dicías antes, editar o vídeo dun xeito Sí, está grabado. E facerlle chegar isto á xente, porque temos o risco este, comentábamoslo ao principio tamén por o tema este dos informes de Greenpeace, que moitas veces, aunque eles en teoría se relacionan ca ecología, pois moitos desos informes están máis contaminados que nunca. Entonces, pois igual información como esta que acabas de chegar ti son tremendamente necesarias e tremendamente beneficiosas para a nosa sociedade. Más cosas? Sí, mira, unha cuestión solo. Bueno, tamén felicitarte, Diego, que foi unha charla moi, moi, moi interesante. Eu recordo toda a miña vida meu pai que sempre comía dos ovos, pa cenar sempre dos ovos fritos con pan. Na miña casa pois sempre comimos moitísimos huevos, moitísimos. A pregunta sería para ter bueno, por reter ou recibir unha cantidad suficiente de vitamina D, cantos huevos unha persona así xa entrada en anos como somos nosotros, serían recomendables? Porque, claro, tú lees moitas cousas de que dicíamos antes, de que se comes moitos, que se comes poucos, pero cantos huevos, como sería máis como se dice, sintetizable a vitamina D? Cocido, pasado por auga, frito... Bueno, a cantidade deles casi me podo referir a ese estudio do ancián de Alzheimer que <laughs> no, 30 diarios non, eh? No, claro, por eso, a ver,. Antes sabíamos que eses famosos dous ovos por semana, porque cuidado co colesterol e cuidado con todo esto. Un pouco a reflexión que se fixo sobre as grasas é porque todo hoxe está en cuestión, incluídas as grasas saturadas, eh? Incluídas as grasas saturadas. Os lobbies é o que teñen. Entón, canto se poden comer? Pois, bueno, pois hai estudios, aí xa ves que investigacións que comendo máis de dous diarios non pasaba absolutamente nada. E máis, é que non incrementos de colesterol ni nada, non, é que non hai problema ningún. É máis, te aproveitas dos beneficios dese ovo. Se me preguntas directamente sobre a vitamina D, a desventaxa que existe en moitas ocasións é que non só con o consumo de alimentos, moitas veces chegamos á cantidade recomendada de vitamina D. Porque en ovos, por exemplo, crudo, si é simplemente crudo, nos chegaría con tres ovos. Pero non vamos a estar comendo ovos crudos. Hai algún tipo de deportista que si o fai, etcétera. Bueno, pero cando cociñamos xa baixa a eses 87 unidades internacionais por día, entón, máis ou menos, pois claro, tampouco te vas a andar comendo pois media dúcia de ovos todos os días. Pero o que se recomenda é que se tú complementas un ovo pois, con un peixe graso ou fíxate incluso estes últimos estudios que demostran a cantidad de vitamina D que ten o porco no touciño, por exemplo. Cando sempre, no, os touciños no, eso, é dicir, un pouco que se ven buscando un pouco o equilibrio pero sí que consumindo dous ovos día, bueno, no, aí están os estudios que demostran que non hai. O que pasa é que os primeiros que teñen que isto darse conta, aparte dos consumidores, é a medicina humana porque a medicina humana tamén se ten que actualizar estes coñecementos, porque se están empregando moitísimos datos dos anos 60. Se empregamos datos dos anos 60, é evidente que eses coellos que comeron o colesterol, se incrementa o colesterol e temos problemas cardiovasculares. Pero claro, pero moitas veces tamén é coñecer un pouco o pasado, non? O que sucedeu. Non sei se che contestei a pregunta. Más cosas. Sí. Diego. Hola, Diego. Hola, bueas tardes. Enhoraboa, eh? Unha maravilla. Mira, a túa charla. Eu, en relación á pregunta que fixo Andrés e que a túa contestación, eu sei que hai algún problema co tema da inxesta da suficiente vitamina D vía oral. É dicir, cara á asimilación por parte do intestino das nosas necesidades, non sempre se cubren pola inxesta. Por eso moitas veces é tan importante, comentaban, a radiación solar, porque fixa de un xeito máis efectivo. Por aí me sona algo o tema. De feito, cando ti tes problema de ou ben unha osteopenia ou osteoporosis, aínda que lle toma, e de feito se toman colecalciferol, e incluso totalmente de acordo contigo co tema contra o asma, e mago de santo, o tema da vitamina D, pero incluso aínda voltando ao tema da inxesta de calcio e vitamina D3, porque va ao equilibrio para fixar o calcio co vitamina D3 en proporción, hai problemas de non se sabe por qué, e ten, me sona, e que ven por eso importante tamén o tema da radiación solar, dos UVA, dos rayos UVA e todo eso. Non solamente pola inxesta satisfacemos as nosas necesidades de vitamina D. Sí. Ten unha explicación. A absorción de calquer nutriente, evidentemente, a primeira barreira é o intestino. Coincide que precisamente en moitos pacientes, pois o intestino, se está dañado, a absorción é moitísimo máis limitada. Pero a maiores, se comproba, incluso en medicina animal, o sea, hai moitos estudios en galiñas e en outros animais que comprométese moitísimo a función dixestiva. Se, por exemplo, temos unha diarrea, a absorción está moitísimo máis limitada. Pero a maiores, en que forma se administra esta vitamina? Si, en forma vitamina D3, é dicir, o colecalciferol, ou xa no metabolito en calcidiol. O calcitriol non se administra. Porque o terceiro, digamos, o calcitriol é a molécula hormona activa cando pasa polo ril. Ten unha actividade moi limitada, solamente de 4 horas. Entón, eso en medicina humana solamente se fan en estes estudios en algún como destos do coronavirus, porque é unha actividade moi limitada. Entón, o que se está facendo moito en medicina humana é administrar calcidiol, é dicir, xa evitando o paso do fígado. Entón xa, digamos que é unha forma un pouquiño máis efectiva, dicen eles. Bueno, en calquer caso, a absorción de calquer nutriente sí que está limitada en principio polo sistema dixestivo, e sí está comprobado que, vamos, o efecto do sol. E hai moitos estudios en relacionado ahora a eso con lámparas de rayos UVA, si incrementa o nivel de vitamina D, si non. Bueno, eso nos podemos ir un pouquiño tamén estes estudios dos animais, non? En función da época do ano, maior radiación solar, maior vitamina D. Máis cosas? Eu fixeime antes unha cousa, Diego, vitamina D crudo ou perfecto, non? O tema de vitamina D, o sea, o contenido en huevo crudo, sí. En vitamina D, ok, perfecto. Pero pregunto, en proteína, si non é cociñada, nada, non é nada ok, non? O sea, a proteína que ten o huevo, se non se cociña non a damos asimilado, non? Claro, hai determinadas proteínas que ten o ovo que incluso poden ser perxudiciais, eh? Entón sí que Entón, cando toman crudo eses cachas, que é por o tema de vitamina D? Claro, que fíxate precisamente o que fan é, últimamente, a ver, hai que ter moito cuidado co ovo crudo na clara, que é onde están as proteínas. Na yema non habería problema. Pero bueno, sí que hai algunha xente que toma a xema cruda, hai a maior cantidad de vitamina D, perfecto, pero bueno, no caso das proteínas sí que hai que ter un pouco de cuidado. Por eso o cociñado do ovo, sí, nese caso sí. É importante que precisaras eso da absorción intestinal porque hai unha corriente no sentido ese do que se toma é o que vai facer efecto. O sea, de feito, hai unha pregunta que dice por qué el ibuprofeno sabe que me dolió la rodilla. Porque algún médico vai dice que lle doi a rodilla e ahora quere que lle dé unha pastilla porque lle doi a orella. Entón dice, como caro? Un ibuprofeno sabe que hai que ir á orella ou hai que ir á rodilla? Pois o da absorción intestinal igual, o sea, no tema de que a xente pensa que si tomas unha cousa, pois xa se vai a asimilar, incluso as grasas, o que comentabas tú antes, as grasas e incluso o azúcar, non? Que eu sempre digo, jolines, se fora así, comería pelo, que eu teño pouco. Entón, coño, pois, ou non digo outras cousas, vale? Pois perfecto. Pois hai unha barrera, hai unha barrera intestinal que non cubre, o sea, o tema de biología a xente anda un pouco despistada, digamos, non? No, nada máis, non me estendo nese tema ni nos enrollamos máis. Bueno, eu quería tamén felicitar a Diego, non felicitarlo porque xa todos os días estou felicitando, sei que non fai falta. Pero estou a fer eso. De todas formas, eu teño entendido que as proteínas da clara, se a clara non ten tratamento térmico, non se absorben a nivel intestinal. O sea, pasan sin ser absorbidas. Eh? Afirmas ou preguntas? Afirmación. Sí. Sí, afirmación. As proteínas da clara do huevo, se o huevo non ten tratamento térmico, non serán absorbidas a nivel intestinal. Iso é algo que teño entendido ou que li en algún sitio que alguén me explicou. Iso é o que nos explicaban en nutrición, sí. De todas maneiras, bueno, a clara do ovo está chea de aminoácidos e chea de proteínas, que sí que se absorben e ademais teñen unha dixestibilidade alta cando os cociñamos. É un dos alimentos que máis ten. Está comprobado un 97%. Entón, ten unha dixestibilidade altísima, Castor. Que non é obvio que, claro, co tema de que sanitariamente hai que ter cuidado nese sentido. Non crudo, non crudo. Cociñado. Non, pero non era pola avidina da clara, claro. Que é termolábil e que precisase que se claro. o tratamento para desnaturalizala porque non é boa a avidina. Claro, por Da eso clara, non se recomenda en crudo. Pero cando tú Eso. cociñas non hai problema. Ajá. Explicábanos Zorita que pa unha boa asimilación a clara debería estar sólida e a yema líquida. Sí, señor, profesor Zorita. Pois, lo que diga el presidente. Si quiere cancelar la reunión, pues cancelamos ya la reunión y lo que diga el presidente, lo que diga la rubia. Pois, pa min foi unha charla, unha conferencia moi entretenida, moi productiva. E bueno, de nivel, así que agradecervos a todos que esteades aí, e sobre todo pois a Diego pois a exposición que fixo. Así que nada, seguiremos o outro día. Boa tarde a todos. Boa tarde. E recordade que o día 25 seguramente non vamos ter unha toma de posesión xa, como comentamos outra vez, vos chegarán estes días ou na próxima semana, para que non vos olvidedes, a toma de posesión como académico de número de Javier en Chantada, Javier López Viana. Vos chegará próximamente, estamos pendientes de confirmar detalles, pero que é o día 25, fijo. Sin problema. Vale? Moi ben. Moi ben. Chao. Vale. Chao. Chao, gracias, Diego. Muchas gracias, Diego. Aí tengo que acabar la grabación. Vamos a ver, vale.